Fon queimar aos torros o monte que cavaban os homes, cunhas enxadas. E despois había que poñer todo nunha pila, e queimábase, eran toxos e terra, e facíase a cinza para botar o trigo. Estendíase no monte para botar o trigo, que nos leiros das casas chegaba, e había que ir ao monte cavar. E fun ao monte queimar os torros. Cavar non cavei, pero queimar os torros, sí. Moi ben. Dañei moitos carros de ervas para as vacas, moitos. Moitos carros de ervas, coidei moitas vacas, fomos a char moito e fixen de todo. Antes lavadoras non había, e íbamos case sempre a lavar ao domingo, porque non se iba a terra, e iso. E ás veces íbamos a un regato que había, que apenas había auga. Xuntábamos ao mellor 2 ou 3 ali para lavar, e non había nin auga para unha. Que se mollábamos a roupa, algo sacaríamos, e así era así a vida. Non había... Despois tiñamos o río Eu cerca, pero non estábamos máis arriba, o río Eu estaba moi fondo. E claro, para levar a roupa seca, ainda se iba bastante ben, pero para subirla para arriba, a roupa mollada, aquilo era difícil. Por exemplo, unha señora na miña edad, na edad que teño hoxe, xa non podía, daquela era joven, así, iba a miña madre comigo, e eu, miña madre se quadra, botaba un balde, e subíamos ao mellor unhas zapatillas ou por aí, pero despois a outra roupa tiña que subirla eu, ao mellor non podía dunha vez, e viña á casa, traíla e volvía outra vez buscala que quedaba. Ben veces, teño ido 2 veces. A escola eu fun toda a vida hasta recreo, á escola. Paraba o maestro na nosa casa e mandábamos á escola hasta recreo, porque despois paraba o maestro na miña casa. E miña madre, mentes eu iba á escola hasta recreo, ela apañaba verdura para o ganado. E despois tiña que subir para facernos a comida, que paraba a maestra na nosa casa, facernos comida a nos e á maestra. E eu iba, tiña que me vir a recreo para ir buscar a comida que miña madre apañara para as vacas. E traíla ao lombo. Iba a escola 2 ou 3 veces, porque podía pouco, que eu iba á escola. E despois á escola xa non volvía. Despois de que comíamos, os meus irmãos, que eu son a máis velha, iban á escola e a min mandábanme cas vacas. E fun cas vacas toda a vida. A feira de Meira, eu tampouco non teño ido máis cá de Meira, pero fun a Ponte Nova unha vez, pero non había comparación. A de Meira tiña muchísima xente, moito ganado, de todo. A da feira de Meira tiña muchísimo de todo daquela, moito. E viñase de moi lejos, onde vivía eu, que era cerca do río Eu, a Meira, que chai moito, e viñamos e íbamos andando. E traíamos para tiñamos galiñas na casa, e os ovos que poñían as galiñas aforrábamos todos. Bueno, eu non me acordo se aforrábamos todos, pero todos, porque comer nos comíamos. E eu preparaba un cesto que tiña tapa, que xa son moi antigos. Preparaba un cesto e viña a Meira vender os ovos. Eu non nos vendía, eu arreábaos desde ali, porque viña meu padre cedo, que gustaba-lhe comprar así años e ovelhas, e viña cedo para vendelos cedo. E despois eu esperaba que viñera meu padre para vender os ovos. E despois vendía, despois eu estaba na feira con o meu padre, hasta que o meu padre ordenaba de sair, e despois tiñamos unha camiñata que Dios me libre, e tiñamos unha bestia, un cabalo,
pero meu padre padeció o corazón e non podía vir, senón que fora no cabalo. E eu iba e levaba un cesto na cabeza, que levara os ovos, e ali levaba cousiñas, levaba 4 litros de aceite, 1 quilo de azúcar, e non sei que máis, pouco máis. Eu caseime, éramos 4 hermanas, e eu e o meu marido pois decidimos emigrar, porque dicían que se ganaba algún carto e que se podía aforrar algo, e marchamos para Francia, e alá estuvemos 15 anos, traballamos, e sempre aforrábamos algo, e mandaba os cartos para aquí, para España, para o banco, pero eu non sabía nin os que había, nin cando, nada. Eu traballaba, traía os meus cartiños cando a fin de mes, e juntaba o meu home cos dele, e mandaba-os para o banco, para aquí, para Galicia, precisamente. Cando estaba en Francia, como era a comunicación ca xente que había aquí? Como se comunicaban ca xente de aquí? Por cartas, todo cartas. Cartas, que non había, non tiñamos teléfono, e aquí tampouco había, non había nada. Eu tiña, pois, 50 anos, cando houve na miña parroquia unha casa que tiña un teléfono. E ali xa íbamos falar algo por teléfono, ou desde lá, pois dicíamos, mira, dicille á miña familia isto ou outro, non sabes? Era a única casa que tiña, que xa eu tiña 50 anos. Íbamos vestidas de negro, con unha roupiña buena, un vestido bonito, e un abrigo, xa era no inverno, un abrigo bueno, e despois, sí, comíase generalmente nas casas. Eu non, eu fui comer a Lugo, a un restaurante a Lugo, do meu pueblo, de por ali todo, fomos os primeiros que fomos comer a un restaurante en Lugo. E despois comemos e dormimos na casa duns primos que vivían en Lugo, aquelas 2 noites. Dormimos ali a primeira noite, o día pasámoslo por Lugo, fixemos fotos e tal, e despois volvemos a dormir ali, e o día seguinte era o carnaval, e tiñamos que ir comer á casa de meus sogros. E xa nos viñemos, e fomos comer á casa de meus sogros, e estivemos ali todo o día, e despois viñemos para a miña casa a cenar, e ali nos quedamos, antes de marchar para Francia. E así foi. Moi ben. E a xente, toda vestida de negro, se casaba ali, daquela. Yo tengo una historia de mi niñez, muy bonita. Íbamos al catecismo los domingos y por Día de Reyes teníamos un carnet con un número. Había muchísimos niños y niñas. Y por Día de Reyes siempre sorteaban unos regalos de juguetes. Y yo al entrar en la iglesia vi unos cacharritos preciosos, así en un cartoncito, que eran potas, sartenes y todo eso. Y dije, ay, ¿quién me diera que me tocara a mí esos cacharritos? Y pasó un rato y empezó el sorteo. ¿Y cuál fue mi sorpresa? Que salió mi número agraciado de los cacharritos. Y yo me llevé una alegría grandísima. Llegué a casa, no sabía cómo contarle a mi madre la alegría que tenía. Y ese día mi madre cocinaba la comida y yo cocinaba al lado con los cacharritos la comida para mis muñecas. Fue un día muy feliz, lo pasé muy bien. Y esa es mi historia de la niñez, de una de las historias que tuve varias. Yo hace 51 años que me casé. Iba vestida pues de blanco, un vestido muy bonito y con muchos invitados. Y la boda fue en un restaurante en Monforte. Y la luna de miel, la primera noche la fuimos a pasar a León, a un hotel de León. Y luego nos fuimos a Mallorca, porque mi marido estuviera en Mallorca. Y luego venía destinado para Cedeira. Y es cuando nos casamos. Y fuimos a la luna de miel a Mallorca, que no conocía Mallorca y fue muy bonita. Fuimos a las cuevas del Drac, que por cierto tocaban Alborada Gallega. Ibas en una lancha y te tocaban Alborada Gallega, muy bonito.
Pois, eu, como me comunicaba eu? Pois comuniqueime sempre, e sigo añorando Barcelona, e fai 20 e pico de anos que estou aquí, outra vez. E hoy non me vou de Barcelona, non. É outra vida, era outra vida, hoy non sei. Era outra vida, quedaba, veníame moi ben. E contenos, como era, que facía cando estaba en Barcelona? En Barcelona tiña tienda propia, de ultramarinos, de todo o que facía falta, porque o que non tiño eu, estábamos nun mercado, éramos 40, como se estuviéramos nunha plaza, non? Que se suele dicir aquí. Entonces, pois, o que non tiña eu, tío os outros, e levaba, e outro día pola mañá viñan e pagaban, xa estaba. Que chegaban a noite e tiñan todo na súa casa. Claro, usted leváballes o servicio de... O servicio, todo o que necesitaban, todo. Contenos eso, que dixo que tiña chaves de 7 casas, contenos un pouco esa Pois historia. tiña as chaves de 7 casas porque tiñan confianza conmigo, tiñan plena confianza, e ademais deso, como tiña un marido que podía servirlo en confianza tamén, eso de meterlo na nevera e deixarlle todo polo que diño, eso era porque lle gustaba a él tamén. Pero que elas maravilla. E o que necesitaban máis, pois, tiña un papeliño, deixaban, se estaba eu ali ben, porque elas tiñan tienda tamén, pero fora de ali. Tiña negocios súper. Entonces, pois, pedíallelo, con todas, o sea, o que necesitaban, tanto necesitaban o que tiña eu, e o que tiña, compráballelo, e elas pasaban a pagalo outro día pola mañá e xa estaba. O sea, non tivemos nunca ningún problema. Viaxe de novios normalmente había, ahora bien, onde nos casábamos foi na iglesia. Era todo baixo iglesia, eso está claro. E o que podía, pois, facía boda, e o que non, pois, iba aos familiares máis cercanos e ya. Unha, por exemplo, que non levaba nin estas faldas. Ai, Xesús, como pesa. Eses traballos, pois, eu andaba máis ben arando e gradando. Unha grade de discos redonda, os discos redondos, e arando. Primeiro había que arar, despois había que gradar, claro. Era o que había daquela. Porque a isto hai moitos anos, debía de ter eu, non sei, 25 ou 26. E compráramolo entre dous primos, un primo meu e eu, que eu andaba con un macho sacando postes para fora e o primo andaba facendo contratas que lles daba barras eléctricas. E ele facía as contratas e eu sacaba os postes e pelábanos que andaban 4 traballando, cortando, e que daquele era todo como un tronzador. E andaban cortando e pelando e eu andaba carretando para onde os cargaba o camión. Que despois había que leválos nun camión. E así fomos indo e un día dixo, o primo dixo, é-nos mellor comprar un trator. E dixenlle eu, saca daí, para que queremos o trator, nin para que tal. Dixo, pois é-nos mellor compralo que hemos desempeñalo de seguida. E así foi. Entre os dous daquela, tiñamos 300.000 pesetas, que daquela eran muchísimos cartos. Non nos tiña un labrador calquera. E, claro, así anduvemos, compramos o trator, entregamos 300.000 pesetas, e quedaron 500 para pagar en letras. Claro, eu quedei sin as miñas 150.000 pesetas, jodíame moito.
quedar sin elas, que me parecía que xa tiña moitos cartos. Pero, bueno, anduven eu con el, anduven traballando eu con el, que eu anduvera xa con un camión tamén, dun tío meu. Anduven con el, desempeñouse de seguida, porque andábamos solos por uns pueblos de aí en Álvare, a Guarda, Miñotelo, lemos de pueblos. Traballo había todo canto se podía facer. Despois, por último, xa procurábamos traballar 10.000 pesetas. Andaba un rapaz comigo, claro, procuramos para que nos quedasen 1.500 pesetas, traballar 10 horas. Día e noite. Andábamos de día seguido, andábamos os dous. Claro, andábase seguido. Traballábamos 10 horas. E despois desempeñouse de seguida tamén. Bueno, desempeñouse, despois xa era igual andar nunha cousa que andar noutra. Despois andaba un rapaz con el, foi indo, e despois comprou el un tamén. Despois xa traballo había, seguía habendo igual, porque nós tiñamos os clientes e tiñamos todo, nós tiñamos todo. E daquela xa o gasoi non custaba nada. Traballábamos, o gasoi non custaba nada. E a fin de ano iba a Puente Nuevo facer as cuentas e traía ao mellor 10 ou 9 ou 11.000 pesetas dos sobrantes. Dos sobrantes. Como non custaba nada, gastábamos todo o que facía falta. Traíase grasa, traíanse cousas, e descontábase todo o que se debía, e traíamos 10 ou 11.000 pesetas, ou 9, ou por aí, de 9 para arriba. E pagábamos 9 de letras. Claro, que xa era bom negocio, e xa era bueno. E así seguimos, ainda ben tempo. Eu, claro, despois tiña que perder horas, pero como andaba o rapaz, seguía o rapaz, e eu seguía como estaba nas contratas da luz, sacando os postes co macho para onde os cargaban, cortábanos e pelábanos, e despois traíanse os postes. E así fomos indo, e así foi a cousa.